Escoitamos os que non lle chega o tren e os que seguen sen estrada. Os que procuran aforrar enerxía. Os que buscan o seu primeiro traballo e os que quedaron sen el. Os que non ven solucións, os que as necesitan. E os que as teñen pero non poden poñelas a andar. Os de Bosaires e os de O Baixo Miño. Os que precisan unha vivenda e os que intentan construíla. Escoitamos os que se queixaron da sanidade, da xustiza, da lei da dependencia, dos recursos e da falta de subvencións. Os que se preocupan pola ensinanza. Os que soñan con ser campións. Os pescadores, os agricultores, os gandeiros, os mexilloreiros, os pensionistas. Os que non chegan a fin de mes. Escoitámosvos en galego e en castelán. Ahora tócanos a nós que a vosa voz non quede só en palabras. Partido Popular de Galicia. Galicia en voz alta.